bueno, agardamos que non. Durante todo este proceso, obviamente, traballamos en prol de esa conformación dun goberno de esquerdas. Desgraciadamente, non foi posible, porque, ademais, o Partido Socialista non tivo a vontade de que fose así, o dixemos no seu momento, se intentou durante todos estes meses, e a día de hoxe, pues, temos xa as eleccións convocadas, voltamos outra vez a acudir cos mesmos compañeros e compañeiras nesta viaxe, e, obviamente, entendemos que a xente ten que valorar tamén a ausencia do Partido Popular en todo este proceso, a súa falla de responsabilidade e, obviamente, tamén por parte do Partido Socialista, que neste caso preferiu pois, obedecer aos poderes económicos e optar por un goberno de dereitas. E isto vai repercutir no posible adianto electoral en das pezas en Galicia, como sabes? Bueno, eso terá que decidir o señor candidato Núñez Feijóo, que é o que ten na súa man o adianto ou a permanencia desas eleccións. A nos, dende logo, nos parece que a legislatura está esgotada xa, que este señor non é capaz de gobernar o país, o vemos en todos os problemas que van surdindo día a día, o último este, e o seu desprezo cara as persoas enfermas de hepatite C, e entendemos que as convoque agora ou as convoque en outubro. A alternativa real da esquerda rupturista vai a estar aí para plantar de cara as súas políticas.